Que tal, saudos? A disposición xudicial 13 dos 26 detidos na macroredada antidroga do poboado do Bao. De contado ampliamos, isto é Pontevedras 10. Comezamos. Estamos yo contando, un total de 13 veciños do Bao foron postos neste venres á disposición xudicial no xulgado de garda de Pontevedra tras seren detidos nos dous últimos días na macroredada antidroga desenvolvida pola Garda Civil. Un operativo que, lembramos, saldouse con 26 detidos, dos que dous xa están no cárcere dende o seu arresto porque tiñan requisitorias de ingreso en prisión. Outros 11 foron postos en liberdade tras o seu paso pola comandancia. Os 13 restantes foron pasando pola Parda para que o xuiz de garda decida sobre a súa situación persoal. A operación Clavao segue aberta, pero tras as detencións dos últimos días, xa que se conseguiu a desarticulación dos 4 clans que presuntamente se dedicaban ao tráfico de drogas. Setembro deixou unha ocupación media de case o 73% na provincia de Pontevedra. Trátase dun dato, segundo a presidenta da Deputación, excelente. Segundo indicou Carmela Silva, estes resultados poñen en riba da mesa o bo facer da institución provincial, dos concellos e da hostalaría nas Rías Baixas. A presidenta da Deputación de Pontevedra quixo amosar nesta xornada a súa satisfacción polos datos que o turismo deixou na provincia durante o mes de setembro, acadando unha ocupación media do 72,61%. Pero a cidadanía seguro que estará encantada de coñecer que este setembro voltou a ser un setembro extraordinario no que se refere á ocupación hoteleira que tanto emprego xenera, tanta actividade económica e, polo tanto, a presidenta da Deputación está moi satisfeita, non por ela, sino pola provincia de Pontevedra, porque estamos a facer as cousas ben. Están a facer as cousas ben os concellos, está a facer as cousas ben a Deputación de Pontevedra, está a facer ben as cousas o sector privado. Así que parabéns a todas e a todos. Por comarcas, o Salnés chegou ao 76%, Pontevedra o 87,5% e Caldas o 92%. Datos positivos que tamén se repiten no turismo rural, onde a ocupación chegou ao 50% no mes de setembro. En canto aos establecementos de turismo rural, como lles decía ao principio, novamente notamos un incremento con respecto ao ano pasado, o que pon de manifesto que o interior e a nosa aposta pola súa promoción está dando os seus froitos. Isto acompañado dos esforzos que hace o sector privado, está claro. Neste eido, quero subliñar que acadamos unha ocupación nos establecementos rurais do 50% en setembro, unha porcentaxe que supera en 10 puntos o acadado no 17, que foi do 40%, e até a 15 puntos por riba do obtida en setembro do 16, que foi o 35%. Con todo, a presidenta agarda que o mes de outubro tamén deixe datos positivos para a provincia, xa que se trata dun mes que conta coa celebración de festas gastronómicas moi importantes, como por exemplo a do marisco no Grove. No primeiro trimestre do 2019 comezarán as obras da nova rotonda da Devesa, uns traballos que contarán cun prazo de execución de 6 meses e un investimento de 600.000 euros por parte da Xunta. Hoxe visitou esta zona o delegado do Goberno galego en Pontevedra, onde anunciou que xa están traballando nas melloras do curro. O delegado da Xunta en Pontevedra visitou hoxe o punto onde se vai a realizar a rotonda da Devesa e o acceso mediante un vial a este punto de Pontevedra. Ten unha rotonda que depois explicará mellor Fausto, de 44 metros, e ten un vial de comunicación coa Devesa a través do monte de, creo que é alrededor de 400 metros, máis ou menos. Estamos a falar dunha inversión de alrededor de 600.000 euros, incluídas as expropiacións, que hai que expropiar alrededor de unhas 50 parcelas. E, bueno, nada máis que isto vai ter un plazo de ejecución, unha vez que salga a licitación, de 6 meses. Unha obra fundamental para os veciños e para a Xunta de Galicia, tal e como dixo nesta xornada Cores Tourís. E entón entendemos que esta actuación vai ser fundamental tanto por vehículos, para a seguridade vial e tamén por os propios veciños da Devesa, que van a ter tamén este vial de comunicación que conecta con este, que é fundamental. E unha vez máis quero agradecer aos veciños, sobre todo aos representantes dos veciños que levamos anos traballando, que foron os verdadeiros impulsores daquela plataforma que paralizou aquela auténtica barbaridade que se quería facer aquí no Bipartito, que era facer unha autovía con 4 carriles nesta carretera, e a partir de aí pues, estivemos sempre en colaboración, polo menos eu desde que cheguei a Xunta de Galicia, e estou orgulloso de que me axudaran en todo o que fixemos aquí. Facemos de man cos veciños e vamos
tratando de ir mellorando o vial, as carreteras. Uns traballos que agradecen aos veciños, pero que non se esquecen de máis reivindicacións que teñen para a Xunta de Galicia e para esta estrada tan transitada na provincia. Hombre, é unha das cousas que estamos peleando os veciños destas parroquias que son Curro, Adevesa e Campañó para intentar que esta carretera 531 siga mellorando en seguridade, polo cual, a parte desta rotonda, seguiremos reclamando outra en, como estaba dicindo o señor delegado, en Curro, un paso que é moi peligroso para os nenos e para a xente que para dos autobuses. Polo menos esta carretera, que é unha carretera de moitísimo tránsito, unha das demais de Galicia, sigan mellorando en seguridade para todos os veciños e para os que circulan por ela, os automobilistas tamén, porque eso garantícenos que todo isto vai mellor para todos. Comezan, polo tanto, agora os traballos de expropiación de terreos, o que significa que no primeiro trimestre do 2019 comezarán previsiblemente os traballos desta rotonda da Devesa. Uns traballos que contarán con 6 meses de prazo de execución e cun investimento por parte da Xunta de 600.000 euros. A Deputación de Pontevedra vai participar os vindeiros 16, 17 e 18 de outubro no 6º Congreso Iberoamericano de Seguridade Viaria. A cita vaise celebrar en Lima, na capital do Perú. A Deputación asistirá como unha das administracións máis avanzadas do mundo en políticas de seguranza viaria. Logo, eu quero agradecerlle ao vicepresidente, non, que como presidente da Deputación poda representar o bo facer desta administración en todo o que ten que ver coa mobilidade, coa seguridade vial, coa volta do espacio público para as persoas, todo o que ten que ver con unha política de mobilidade do século XXI. A administración ten que seguir sendo gobernada e, polo tanto, o vicepresidente tivo ese xesto, non?, de plantear que fora presidenta da Deputación como representante desta administración provincial. Eu quero agradecer públicamente. Seguimos con máis actualidade. A derradeira eleición do mestre, o icónico cadro de Castelao que chegou esta semana a Galicia para unha exposición, estivo hoxe moi presente no Museo de Pontevedra. O debuxante Quico da Silva organizou un acto como medida de protesta ante as palabras do presidente da Xunta na recepción desa peza, nas que obviou a figura de Alexandre Bóveda, en que está inspirado o cadro, e tamén a represión fascista. Castelao sempre está de actualidade, pero nestes días se cabe máis. A análise que de algunhas das súas obras fai o presidente de Galicia non gusta entre moitos sectores da sociedade galega. Nesta xornada, Quico da Silva quixo mostrar a súa indignación cun acto reivindicativo que tivo lugar no Museo de Pontevedra. Este é un acto basicamente de reivindicación do que eles e polo que eles morreron. Bóveda morreu asasinado, este cadro que hoxe celebramos todos os galegos de que este en Galicia foi feito por Castelao no exilio e ao contrario de como na presentación outro día o presidente Feijóo decía que era un homenaxe aos mestres, realmente isto non é un homenaxe aos mestres, que sí que efectivamente merecen todos esos homenaxes. Isto é un homenaxe ao seu amigo, compañeiro, político como a él, Alexandre Bóveda, que morreu asasinado no ano 36 aquí en Pontevedra. Da Silva quixo lembrar e deixar sobre a mesa a realidade, que a Bóveda o asasinaron os fascistas en Poio por ser galeguista e defensor dos seus ideais. Negar isto ou obvialo ou simplemente velalo con outras lecturas que non coinciden coas lecturas de ningún historiador deste país é intentar cambiar a historia. E eu, como cidadán, como artista, non estou disposto a que intenten cambiarnos a historia e a que intenten que os mozos e mozas que van ver esta obra por primeira vez, que moi probablemente non lles falaron nunca de Alexandre Bóveda, crean que isto é un homenaxe aos mestres que morreron na guerra. Non, isto é un homenaxe a un amigo, é un homenaxe a un político, a unha persoa que sin él moi probablemente non teríamos hoxe Estatuto de Autonomía. A obra a que se refiren está en préstamo,
Pero Quico da Silva creu que debía de reivindicar a realidade e dicir o que realmente pasaba. Crin que unha maneira bonita de facer homenaxe a Castelao e a Bóveda era recreando esta imaxen, que a miña intención é agasallarlla a familia de Bóveda, porque deme moitísima pena escoitar o presidente do Goberno de Galicia ignorando a figura importantísima deste cadro que era Alexandre Bóveda. Quico da Silva cree que se precisa máis cultura nesta sociedade e ten claro que ninguén pode cambiar a realidade da nosa historia. Bueno, pois a presidenta da Deputación, quen tamén estivo presente neste acto reivindicativo no Museo de Pontevedra, quixo amosar en público o seu profundo enfado polas declaracións de Núñez Feijóo sobre unha obra onde claramente dixo se fala dos asasinatos do fascismo. Carmela Silva asegurou esta mañá que o fascismo sempre lle molestou moito máis o coñecemento e engadiu que un pobo que oculta a memoria é un pobo indigno. Pero en todo caso, o que é certo, e así o sabe todo o mundo, foron asasinados centos de mestras e mestres polo fascismo, porque ao fascismo sempre lle molesta moito o coñecemento e liberdade. E me parece francamente terrible que o presidente da Xunta agoche o significado. Pinturas Alborada ofrécelles a Ollada de Giraldez. Saúdos. Non hai un caso similar ao de Lourizán, a parroquia pontevedresa, entre as 15 que forman o cinturón rural deste concello, tan castigada polo asentamento de instalacións e obras públicas. Lembren conmigo, por exemplo, hai medio século que chegaban aquí Ence máis el Nosa. Logo era a autovía. Máis tarde, o tren que comunica co porto comercial de Marín. Logo chegaron os recheos portuarios que están tamén suxeitos ao cumprimento dunha sentenza xudicial. E, finalmente, a estación depuradora de aguas residuais, cuya ampliación agora mesmo é a que está a convocar de novo a este vecindario en pé de loita. Das moitas feridas sufridas por Lourizán, a máis grande fenda, sen dúbida, é esta. A vía do tren polo medio do adro da igrexa parroquial, polo medio da Praza de Praceres, o centro neurálxico da actividade social, cultural, cívica dos veciños desta zona da parroquia de Lourizán. Dende 2007 está considerada ilegal. Hai unha sentenza firme do Tribunal Supremo da que non se deu cumprimento. E máis, o Ministerio de Fomento o que pretende agora é soterrar o paso dos peóns, pero manter en superficie a vía do tren. Apenas con un par de anos de diferencia con respecto á obra no medio da Praza de Praceres, chegou o recheo portuario, a ampliación do porto de Marín, nada menos que en 300.000 metros cuadrados. Outra actuación das institucións públicas que foi rexeitada polos veciños de Praceres e Lourizán, que logo obtiveron a victoria ante os tribunais. Pero como acontece co tren, foi unha victoria infructuosa. Hoxe en día, 9 anos despois, aí siguen esas instalacións e as empresas radicadas nas mesmas. O cambio do goberno ao frente do país non introduce, alo menos polo de agora, ningún factor de esperanza de cara aos veciños de Praceres Lourizán. O que está a acontecer en Lourizán é probablemente a suma de moitísimos despropósitos dos que non están alleos os principais partidos políticos, prácticamente todos os que tiveron ou teñen representación e capacidade decisoria nas diferentes institucións. O próximo pau ven por aquí. De feito, si lembran, aquí había un campo de fútbol, non hai tanto tempo. Costas decidiu erradicalo, acabar con el, rematalo. Por qué? Porque aquí están os metros cadrados necesarios para ampliar a EDAR, que está aí, no fondo, a estación depuradora de aguas residuais, que trata as caquiñas
de Pontevedra, de Marín e de Poio. O problema é que ni Marín ni Poio tienen depuradora, nin se espera. O plantexamento da Xunta é ampliar a de Pontevedra. E o que dicen os veciños de Lourizán e Praceres é que xa está ben de tantas coiteladas a este barrio. Parafraseando o vello dito, como di este cartel, os veciños de Praceres dicen: cagan por nós e temos que decir que chove. Boas noites. Pinturas Alborada. Dale color a tu vida. A estas alturas da noite, o que nos resta é desexarlles que pasen unha boa fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Adeus.